Traxedia en Meis. Un home de 36 anos faleceu a consecuencia presuntamente dunha intoxicación por monóxido de carbono. A vítima acudira a medianoite ao supermercado da súa nai para activar un xerador eléctrico porque se fora a luz. Atoparon o inconsciente pola mañá cando foron abrir o negocio. Ao redor das 11 da mañá, a forense ordenaba o levantamento do cadáver e o traslado para realizarlle a autopsia. A vítima tiña 36 anos. Era o fillo da propietaria do supermercado situado no baixo do edificio na avenida Médico Paz García de Meis. Segundo fontes da investigación, acudira a medianoite ao local para activar un grupo electróxeno no soto porque se fora a luz. Atopárono inconsciente pola mañá cando acudiron a abrir o negocio. Os sanitarios só puderon certificar a morte e detectaron unha elevada concentración de monóxido de carbono. Como eles entran con explosímetros, deronos a referencia de que lle estaba indicando unha concentración moi alta e non tiñan moi claro de podía haber sido de un generador, pero non o sabían. En cando nos chegamos aquí, que xa levaba un tempo ventilando, deronos medicións por encima de 300 partes por millón, que xa é bastante perxudicial para, en este caso, para a vida. E o que fixemos foi ventilar as zonas que tiñan moi mala ventilación porque era unha zona bastante grande e con moi pouquiños huecos de ventilación, especialmente a zona do garaje que é onde estaba o rapaz que se atopou, en este caso, falecido. Do cual supoñemos que levaba xa un bastante rato na zona e posiblemente a exposición prolongada foi o que provocou este caso a súa falecemento. Unha concentración de gas letal sumada a escasa ventilación e un tempo elevado de exposición a él puideron ser a combinación fatídica. Para que te fagas unha idea, o tarado que nos temos do explosímetro se empeza a pitar a partir de 20 partes por millón e o 0,61 comunicounos que no momento en que eles entraron chegaron a medir hasta 400. Do que nos creemos como hipótesis principal é o funcionamento de un grupo electróxeno que estaba funcionando no garaxe da zona e que en este caso posiblemente o uso prolongado e a mala ventilación do local provocou esa acumulación, en este caso, de monóxido. Os servizos de emerxencias advirten de que calquera motor de combustión que produza gases tóxicos debe estar en zonas ventiladas e o menor tempo posible.